A prolífica traxectoria literaria de Antón Ribeiro Coello xunto co seu compromiso coa lingua e a proxección da imaxe de Boiro cara ao exterior fixéronlle merecedor dun dos recoñecementos máis insignes que pode outorgar o Concello. A súa longa e premiada traxectoria como escritor, que o leva a ser un dos autores de máis prestixio da narrativa galega actual, con máis de 20 obras publicadas, laureada a última delas, Hotel Carioca, do 2023, co primeiro premio Álvaro Cunqueiro de novela 2022 e premio Arcebispo Xoán de San Clemente 2024. O seu compromiso coa lingua galega, a súa proxección literaria máis alá do ámbito galego a través da tradución de algunhas das súas obras ao castelán, portugués, italiano, inglés e me parece que algunha outra lingua máis aínda. O seu compromiso coa cultura da comarca do Barbanza, que o levou a promover a Asociación Cultural Barbantia, a varios de cuxos membros xa vin por aquí e saudei, tiven o gusto de saudar. Entidade con sede en Boiro, creada en novembro de 2004 e da que foi presidente durante os primeiros 6 anos de existencia. A súa contribución a proxetar a imaxe de Boiro cara ao exterior ao figurar en obras como Cartafol do Barbanza, A voz do lago, Voces na guerra, Días de intemperie, Historias de Barbantia e en diversos escritos publicados en A voz de Barbantia e La voz de Galicia. O pasado sábado era nomeado oficialmente fillo adotivo de Boiro, unha proposta dos equipos de dinamización lingüística dos centros educativos do Concello que contou co apoio unánime de toda a corporación. Queda nomeado como fillo adotivo de Boiro don Antón Ribeiro Coello. Moitas gracias. O remate do pleno celebrouse na Casa Consistorial, un acto institucional no que o escritor e xornalista agradeceu emocionado o recoñecemento dun pobo do que forma parte dende hai máis de 2 décadas. O acto rematou coa intervención do alumnado do municipio para dar lectura a diferentes textos do escritor referidos a Boiro e a comarca do Barbanza.